Punto 13, rogos e preguntas. Perdón, voceira. Moitas grazas, señora alcaldesa. En resposta ás preguntas do Bloque Nacionalista Galego sobre a sinalización viaria na Ponte Nova, con data do 25 de setembro de 2018, remitiuselle un escrito a demarcación de estradas do Ministerio de Fomento en Galicia, no que se lle solicitaba o repintado de marcas viarias na Estrada Nacional Sexta, ao seu paso polo núcleo urbano de Betanzos, entre as que se encontraban o pintado de liñas, stops, cedas ao paso, paredas de bus e o pintado da cuadrícula amarela para facilitar o acceso e a saída en varios puntos da Avenida da Coruña para evitar caravanas cando o semáforo da Ponte Nova está en vermello. Respecto á fábrica da luz, na Xunta de Goberno Local que tivo lugar o día 26 de setembro de 2018, acordouse impoñer unha multa coercitiva de 5.000 euros á entidade general del Edificio Solares SL, propietaria do inmoble sito na Avenida da Coruña 1-3, e titular de dita obriga, polo incumprimento da orde de execución dictada por decreto da Alcaldía Presidencia número 275/2018 do 25 de xaneiro de 2018, e ratificado por outro decreto de data 15 de maio de 2018, número 853 de 2018, ademais de advertir novamente a interesada entidade general de edificios e solares que no caso de incumprimento das actuacións ordenadas procederá a adoptar por parte da Administración Municipal os procedementos recollidos nos apartados 4 e 5 do artigo 136 da Lei do Solo de Galicia, de execución forzosa mediante imposición de novas multas coercitivas que poderían ir de 1.000 a 10.000 euros reiterables trimestralmente ata lograr a execución das obras ordenadas ou mediante a execución subsidiaria das actuacións. Sobre os colectores existentes e sobre a compostaxe, a dotación actual de colectores supera todos os ratios de contedorización tanto para residuos orgánicos e inorgánicos que recolle a Xunta, como as de recollida de vidro e cartón feitas por Ecovidro e Coembes. Colocouse un punto máis de recollida de aceites usados, habendo neste momento 7 puntos instalados. Sobre a campaña de compostaxe, indicarlle que dende o mes de maio se está a facer a cargo da Brigada Cívica do Consorcio unha campaña de fomento da compostaxe caseira e se están a entregar composteiros a cada veciño que o solicita xunto coa información necesaria. Na páxina web do Concello e na do Consorcio está toda a información xunto co formulario de solicitude que se pode descargar, remitir por correo electrónico e despois xa é a Brigada Cívica encargada de leválo personalmente á vivenda do usuario e darlle as explicacións necesarias. Respecto á suposta desaparición de árbores, cando se realiza unha tala pola enfermedade ou perigo, as árbores repóñense. Incluso plantáronse árbores a maiores en Pepito Arriola, na Condesa, na traseira do antigo ambulatorio, nos Xudeos, na Cañota, e contamos no casco urbano cunhas 300 macetas. Sobre as queixas sobre vehículos mal estacionados, este tipo de estacionamentos son debido a condutas incívicas de algúns condutores, non por consentimento do equipo de goberno. A Policía Local é a encargada de velar polo cumprimento das normas de circulación no casco urbano, e tal e como se pode comprobar, as sancións ao respecto incrementáronse nos últimos anos. Ben, dado que son as 12, agradecería que entregasen a secretario os rogos e preguntas deste pleno. E antes de levantar a sesión, desexar a toda a corporación e a toda a veciñanza de Betanzos unhas boas festas e un ano 2019 que será moi importante para a nosa cidade, cheo de saúde, traballo e prosperidade para a nosa cidade e a súa veciñanza. En nome de toda a corporación. Sen nada máis, levántase a sesión.